chega este xoves ao momento de ir pois enchendo esa axenda de concertos interesantes que nos poden alegrar a vida e o oído esta fin de semana os que nos gusta o rock and roll, as músicas relacionadas co rock, das que sabe moito como saben, pois Fernando Sampedro, quen fala no nome do rock and roll todos os xoves aquí en Radio Culleredo. Fernando, moi bons días. Moi bons días. Aquí andamos xa preparando os eventos destes próximos días. Como sexa a axenda como nas últimas semanas, promete moito, porque a verdade é que están sendo unhas fines de semana con propostas bastante interesantes. Vai ser así desta volta ou non? Sí, exactamente igual. Aí temos aquí sarao, incluso dous un día, bueno, mañá venres, aí podemos decantar nos entre dous, pero bueno, o sábado tamén hai dous, que os comentarei rapidiño, pero bueno, son compatibles, porque un é pola mañá e todo. Pola mañá? Me acabas de decir pola mañá. Pola mañá. Un horario pouco habitual, ¿no? Para as citas que nos ocupan. Bueno, pero imos en orden, para non liar demasiado. Por onde empezamos? Pois por mañá venres, hoxe meditamos, facemos a axenda, collemos papel e bolígrafo e imos decidindo a donde vamos, por exemplo, mañá venres, porque das dúas propostas interesantes que temos, dúas son fora da cidade. Por unha parte temos en Santiago, na Sala Capitol, sala de referencia, bueno, xa sabemos, non? A nivel nacional, unha das mellores salas de España. Pois mañá recibe a Capitol dentro dos actos do seu 90 aniversario. Como? 90 aniversario 90. Do edificio. Recordemos que a Sala Capitol, antes de ser unha sala de concertos, que leva máis ou menos, creo que 25 anos como sala de concertos, foi un cine, moitos anos. Entón, pois, claro, dende a creación dese cine Capitol, no mesmo sitio, no edificio, ese edificio, pois, se construiu, se inaugurou en 1935. Por eso está en fastos de celebración do 90 aniversario de Capitol. Caramba, que boa noticia. Pois sí, o están celebrando, pois claro, cunha serie de concertos, non? Que aos cales lle chega o turno ahora, pois por primeira vez en España, ademais, dentro da súa xira española, a primeira. Temos a sorte de que recale tamén en Galicia, pois un bluesman da vella escuela, Robert Finley, un home destes, que gravou o seu primeiro disco con 60 e pico anos, e despois de toda unha vida, pues, bueno, traballando no que podía, facendo música blues, evidentemente, a nivel amateur, bueno, pues como calquera outro, non? O que pasa é que tivo a sorte de que foi descuberto por Dan Auerbach e bueno, pois lle deron a oportunidade de gravar un disco. E xa leva varios. El ten agora 85 anos, creo que son. Viaxa sempre acompañado pois das súas dúas fillas, que son as que lle levan todo o tema de logística económico, non? A ver, el está xa pois un pouco maior, pero bueno, todavía sigue sendo capaz de dar concertos de blues, pois blues, pero feito a maneira da que se facía nos anos 50 e 60, non? Coa que el creceu. Ese blues de porche que lle chaman os americanos, non? No que se montan jam sessions pois nun porche en calquer pobo ao lado da carretera, e que encima, se ti pasas por ali e os ves, pois te invitan a unha cervexa ou a comer. Ou a tocar, o mellor, non? Ou a tocar, si sabes, a unirte a eles. Así que, bueno, máis ou menos, pois o que pasa aquí tamén cos flamencos, non? E sin música de por medio tamén aquí na Galicia, que somos moi hospitalarios. Pois sí, a verdade que sí. Pero bueno, isto é en
Estados Unidos, sobre todo nas zonas rurais de Mississippi, de Alabama, de Memphis, bueno, as zonas donde o blues reside, non? De donde xurdiu, basicamente. Bueno, pois un perfecto exemplo dos pouquiños que por desgraza, bueno, lei de vida, non? Xa siguen en activo e con bons resultados pois é Robert Finlay, e chega coa súa banda mañá venres á Sala Capitol a partir das 9 da noite, no que pode ser unha experiencia única. O Gallá poida volver, será boa señal para todos, pero bueno, a estas edades xa nunca se sabe, igual a salud xa non lle permite xirar polo mundo moito máis tempo, así que aproveitemos. Acaba de sacar un novo disco fai 15 días, así que bueno, pois unha oportunidade, xa digo, dorada para disfrutar dun auténtico dun bluesman real, como xa quedan poucos. O sexa que aquí se pode aplicar esa máxima de non acepten imitaciones, quédense con lo verdadero, que hai moito intruso e moito moderno que se lle enche a boca falando das súas influencias e de que toca blues. Bueno, que vexan a artistas como Robert Finlay, a ver se aprenden algo. Bueno, pues Robert Finlay, me parece, oye, que es que parece un montón a Morgan Freeman, Bueno, sí, por que non? Ten un aire así, sí, señor. Eso por un lado, porque podemos coller o coche, desviarnos e ir hasta Lugo. A Sala Jagger é tamén unha boa opción, aínda que, bueno, é unha sala que a min particularmente non me gusta. Pero, bueno, aí van estar The Battlers, unha banda portuguesa, viñanosa, que, bueno, van estar tamén o sábado en The Battlers en Mos, pero claro, dende aquí nos queda máis lexos todavía, o sea, Mos que está un poquinho, sí. Entón, pois casi... Pero claro, se queres ir a ver a Robert Finlay, pero claro, bueno, é que agora o sábado haberá máis opcións incluso. Bueno, eu teño a miña axenda así establecida, non? Mañá venres, Robert Finlay en Santiago, e The Battlers, que tamén acaban de sacar novo disco, o 1 de octubre, pois é unha banda de hard blues rock setenteiro, con unha voz femenina ao frente, bueno, unha voz impresionante, todo hai que decirlo, non? Do mellorciño do panorama actual. É unha banda pequena, que xa podemos ver no Mardi Gras, por exemplo, fai 2 anos, e que, home, sendo daqui de Portugal, pois suben a menudo, non? É máis sinxelo que recalen por aquí cos artistas americanos. Entón, se non vos coñecedes e vos cadra pola zona de Lugo ou a do sábado por Mos, pois botarlle un vistazo a The Battlers, porque é unha desas bandas das que te pos a vela, igual non a coñeces, sin esperar moito, te encontras cunha gratísima sorpresa, pois na onda de Dan Truth, por exemplo, os canadienses que tamén xa tocaron por aquí. Bueno, xa digo, unha banda potente, intensa, cunha voz que vamos, que che deixa boquiabierto, non? Así que proposta diferente, pero agora está nas vosas mans elexir. Eu teño que decir que elexirei a Robert Finlay porque precisamente vai ser máis difícil de volver a velo. The Battlers, como decía, pois ao fin e ao cabo, pois van estar sendo veciños, pois subirán a vos seguro moitas máis veces, non? Prácticamente pois cada ano, cada 2. Entón, no meu caso, a decisión está clara. Pero bueno, a mí influe tamén a sala, xa digo, a min a Sala Jagger non me gusta por certa política da sala, que non é cómoda para a xente que vai ver un concerto, aínda que soa ben a sala, pero
claro, digamos que no mismo recinto tes a xente que vai a consumir o pub, que non lle interesa o concerto, e os que sí lles interesa, que están un pouquiño máis adiante, e o local tampouco é moi grande. Entón, claro, os que non lles interesa o concerto berran e molestan os que sí lles interesa escoitar o concerto. Logo na porta, si ven que vas ao concerto, te cobran. Si dis que vas tomar algo na barra, non. Bueno, é un pouco un caos. Eu as miñas experiencias personais, xa digo, nesa sala, pois non, ata a data, pois non son nada satisfactorias. Eso sí, soa ben. Bueno, pois son esas recomendacións que temos, claro, pero son as primeiras, porque temos unha fin de semana chea, non? No caso venres. Porque o sábado decía que pola mañá aquí aínda hai que viaxar un pouco máis, pero bueno, non podo evitalo e teño que facer un pouquiño de autobombo porque este sábado pola mañá ás 11:15 da mañá, un pouco temprano, pero bueno, ben, é sábado, pois estarei, teño a sorte, o enorme placer de que me invitaran a segundas xornadas de rock e cine que teñen lugar nun espacio multicultural chamado La Térmica, na cidade de Ponferrada. Bueno, pois aí estarei dando unha charla, eu vou decir conferencia, pero non é tan serio, non é tan solemne, unha charla, así como as que facemos aquí, por exemplo. Por certo, Fran, queres vir? Damos a charla xuntos. Bueno, eu estaría de Miranda, porque eu seguro que non teño nada que decir, como sí que terás ti, evidentemente. Ti sí que sabes, eu de oínte máis ben. Algúnha aventuriña de rock and roll e de cine, pois contaremos. Bueno, alguna cousa seguro que se vai poder disfrutar. Oye, que boa combinación, rock e cine, non? Sí, verdad, xa podían por aquí facer unhas xornadas similares, porque, bueno, eu son un máis dos actos, non? Hai talleres tamén para nenos, proxección de películas, pois como a de Joe Strummer, por exemplo, que me estou acordando, e actuacións, pois, de feito, eu xa digo así de broma, que despois da miña charla actúan os Killer Barbies. Oye, te chamaran de todo, pero acto nunca te chamaran eso, Bueno, creo que no. Bueno, depende. Bueno, a correr un tupido velo. Efectivamente. Pois miras, que me iba a decir a min que acabaría sendo teloneiro dos Killer Barbies, non? Sí, señor. En certo modo é verdad. Quen sabe, pode xurdir aí algunha espontánea colaboración, nunca se sabe. Bueno, sí, señor. Se vos cadra de estar pola zona de Ponferrada, pois acercadevos ao longo do día, a asistencia, a entrada é gratuita para todos os eventos que se celebran este sábado 25, porque as xornadas abarcan 3 sábados. Empezaron o pasado, o 18, continúan este sábado 25 e rematan o próximo sábado 1 de novembro, non? Xa digo, hai talleres, películas, charlas, coñazo como a miña, e actuacións musicais, ou seja que bueno, pois xornadas de rock e cine que xa digo que o gallá estivéramos aquí pois no noso querido concepto. Todo se andará, por que non? Claro, eu me ofrezco voluntario para organizadas. Mas mira, así que formato máis bon. Durante o día, durante 3 sábados, temos aquí, bueno, non recordo como se chama, o local que estaba detrás do Fórum Céltico, que ten un auditorio pequeno. Bueno, detrás está un poquinho ao lado, servicios múltiples. Pero está ali a 20 metros. Servicios múltiples. O edificio de servicios múltiples, pois podería ser unha ubicación, por que non? Pois sí, señor, bueno, está ese guante, acabas de lanzar un guante. Se chama lanzar un guante, eso, Exacto. E bueno, pois despois teño que vir pola tarde xa de volta, porque non me quero perder o sábado pola noite, a eso das... Bueno, abren as portas ás 8, empezará a banda teloneira, Sol Rain, ás 8:30, e sobre as 9:30
asaltarán o escenario da Sala Mala Vida los Varones. Los Varones, dices tú, a que me soa a min este nombre, efectivamente. Pois son Xerpa, Hermes Calabria, baixista e batería orixinais de Barón Rojo, non? Por suposto, pois, desgranando o repertorio que todos queremos escoitar de Barón Rojo, non? Pois a mellor banda de heavy metal español que triunfou a nivel europeo no seu momento, bueno, unha lenda, non? Xa fai anos que se disgregaron, se separaron os dous guitarristas, os irmáns de Castro, seguiron pola súa conta co nome da banda, eles se quedaron co nome de Barón Rojo, pero a cousa, tanto discográfica como en directo, pois foi indo cada vez a peor. Carlos de Castro asumiu as tareas vocais, evidentemente non é Xerpa. Xerpa é poseedor dunha voz privilexiada, perfecta para o heavy metal, non? Aparte, é o autor da maioría das cancións, xunto ela a música e a súa muller, a quinta varona na sombra, non? Carolina Cortés era autora de moitísimas das letras, non? Do grupo. Bueno, pois mentras os poseedores, os irmáns de Castro, os que tamén vin varias veces, pero que cada vez foi indo a peor o tema, pois xa dende fai unha década, un poquinho máis, dende que se acabara aquela reunión que puidéramos disfrutar no Coliseo da Coruña, no 2011, creo que foi. Bueno, ese ano se reuniron para unha serie de concertos exclusivos, os 4 componentes orixinais, saltaron chispas de novo entre eles, estaba claro, pero conseguiron levar a cabo esa xira, e un deses concertos inolvidables, casi 3 horas de duración, pues tivo lugar no Coliseo da Coruña, non? Inolvidable. Bueno, pues ahora chegan, ademais en sala, como nos gusta, non? Aí na distancia corta, los Varones, Xerpa, ao baixo e voz, Hermes Calabria, a batería, os orixinais, acompañados de 2 guitarristas, un deles o propio fillo de Hermes Calabria, o sea que, pues un varonciño, podemos decir. Bueno, será un balonzón. Pois xa terá os seus anos, non? Digo, por Xerpa pequeno non é, o sea, xove non é. E o fillo debe ser adultiño, non? Home, sí, pois non sei a edad que terá un rapaz, pero igual xa non cumpre os 40, non? Por eso digo, baronciño, bueno, baronzón. Bueno, pero non, seguro que naceu na época dorada do grupo. Mentre o grupo vivía a súa millor época. Os ouvintes te entenderon ben. Exactamente. Bueno, pois aí estarán todos os clásicos que queremos escoitar de Barón Rojo, porque si no seu repertorio, evidentemente, el Xerpa e Hermes lle dan o seu público o que quere ese público, non? Pois aí están con botas sucias, concierto para ellos, los rockeros van al infierno, siempre estáis allí, Breaktoven, bueno, campo de concentración, todos os clásicos que se vos ocurran de Barón Rojo, que caiban na hora e media de concerto, un poquinho máis, e aí estaremos dando todo, non? O sea que o sábado pois vai ser un día completiño. Hai que levar eses pantalóns de spandex que decías ti, non? Ou non? Home, claro, porque non? Si vos valen todavía, é o día ideal para sacalos do armario. Efectivamente, a ver se valen, que non sei. A ver, e se non, veña, ainda tedes un par de días para pedir un rápido aí a esta gran cadena que se caiu outro día. Que aí se pode atopar de todo, non? Exacto, chamando dun día para outro. O sea que a pides hoxe, igual mañá xa tes aí. Bueno, pues mira. Nos damos ideas, simplemente. Bueno, pois con isto completamos o sábado. Logo temos aí 2 propinas, que queremos seguir todavía con ganas de música, que poden ser dous curiosos, pode que, seguro que, por lo menos a priori, para mí, interesantes concertos. Os comento así rapidinho. Sí. Primeiro domingo, no Garufa, está unha banda con un chamativo nome, Sangre de Muérdago,
Cristi, bueno, eso, ¿qué tipo de música puede ser esa, no? Bueno, pues esta é unha banda de Coruña. Bueno, de Galicia, imos deixalo en Galicia, tampouco, porque hai componentes de diferentes zonas de Galicia, non? Pero teñen a particularidade de que están afincados en Leipzig, Alemania. O seu líder é o ourensán Pablo Caamiña, que, bueno, pois a banda leva casi 20 anos de trayectoria, e, bueno, eles cantan en galego, podemos encuadrarlos dentro de eso que se chama, é un término que a mí non me gusta moito, pero bueno, é o que temos que usalo pues, para as etiquetas musicais pues, para ubicar un pouco, non? Neofolk, eles tratan temas relacionados coa vida, a natureza, pero todo contado dunha maneira moi filosófica, non? Usan instrumentos tradicionais, pues, como a zanfona, musicalizan entre as súas cancións, pois hai lle puxeron música a poemas de Rosalía, de Celso Emilio Ferreiro, de Manuel María. Bueno, eles teñen un background como músicos de bandas de hardcore, de punk, incluso de black metal, non? Pero bueno, o proxecto Sangre de Muérdago, xa digo, pode ser unha experiencia interesante, íntima, pois este neofolk con instrumentos tradicionais, non? Bueno, así eu que recorde os títulos dos seus álbumes xa son suxerentes, non, de por sí. Pues mira, un é Deixádeme morrer no bosque, outro é Nas fragas do río Eume, Os segredos da raposa vermella, As voces da pedra, bueno, O vento que lame as miñas feridas. Bueno, xa digo, é rock, sí, pero tamén é folk. Así que, bueno, para un domingo pola tarde, pois pode ser unha proposta diferente e atractiva, non? Eu creo que me darei unha volta por ali, polo Garufa, este domingo pola tarde. Bueno, sigues aí, Frank? Sí, o que pasa é que estaba pensando, juraría que me dixeches que había outra proposta máis. Había. Xa a última propina o mércores. Bueno, temos que esperar un pouco, non? Entón, tenemos que ir aforrando un pouco e deitándonos un poquinho cedo para poder ter folgos e ir o mércores. Bueno, o mércores temos aquí na Coruña a outra emigrante, baixo o nome de Maud de Mot, o sea, Mot de a Polilla, Maud de Mot, Mot significa polilla, non? Bueno, pois é unha cantante, pianista madrileña, pero neste caso, se Sangre de Muérdago estaban afincados en Leipzig, esta Mot está afincada en Edimburgo, Escocia. O sea, parece que retornan os inmigrantes, non? Sí, totalmente. Bueno, pois ela de nome real é Amaya López Carromero, pero bueno, moito máis glamour, Mot de Mot, non? Bueno, pois ven a tocar na Coruña, aquí, a unha sala que eu non coñezo, a verdade. Bueno, é que non é unha sala, creo. A ver, é un local que se chama Acéfala, sí, eso, mércores 29 de octubre, Acéfala. Bueno, esta Acéfala é unha especie de, vamos a ver, de recinto cultural, local social dunha asociación cultural, non? Pero non sei exactamente, claro, o non haber entrado nunca, pois non sei o que nos pode esperar ali, non? Home, neste caso, a mí me ven á cabeza, supoño que será neste caso unha iniciativa privada, dunha entidade privada, pero como podía ser o Ágora, que neste caso é público, do Concello da Coruña, algo así, non? Exacto, é un centro social autoxestionado, non? Que se chama así, Acéfala tamén,
está localizado en Monte Alto, e bueno, pois algo me soa que empezaron xa coa asociación que nos últimos tempos da nave da 1839 que estaba na estación de tren, agora xa derruída, non? Anteriormente a casa tomada, que tamén se facían concertos ali. Bueno, pois creo que un pouco igual, mira, os que coñezan o Liceo Mutante de Pontevedra, pois creo que esta Acéfala pois é un pouco unha asociación cultural similar, non? Sexa como sexa, podemos pasarnos este mércores 29 por ali a disfrutar e a coñecer tanto o local como a música de Mau de Mot, que, bueno, pode ser interesante tamén. Música oscura, eso que quede claro. Tamén que podemos encadrar tamén dentro dese neofolk que decíamos, ¿no? De Sangre de Muérdago, propostas underground, non para todos os paladares, pero sí para os exigentes e, sobre todo, para os que busquen, os que buscamos sempre novas sensacións. Bueno, pues vaya recomendacións hoxe, Sí, agora sí que creo que xa non quedan máis. Bueno, deixamos algunha para a semana seguinte. Haberá outras, por suposto, claro. E as buscaremos aquí, as atoparemos aquí no nome do rock and roll. Por certo, antes de que te marches, que canción recomendamos esta semana? Me dá un pouco que por onde van ir os tiros, pero bueno, mellor que o digas ti. Home, pois creo que está claro, non? Foron os máis grandes, quen tuvo retuvo, así que o noso homenaxe, o noso cariño para Xerpa e Hermes, que xa que temos aquí pasado mañán aos balón rojo que queremos ver, a los varones, pois, por exemplo, esta mítica concierto para ellos, non? Que cando éramos noviños tanto nos costou aprender ese estribillo que decía por Janis Lennon, Alman Hendrix, Bolan, Bonham, Bryan e Moon. Sí, señor. Podíamos, si entonáramos ben, podíamos cantálanos. Hombre, podemos intentarlo. No, Janis Lennon, Alman Hendrix, Bolan, Bonham, Bryan e Moon. A audiencia non se merece isto, Mellor que vayan ver os varones, creo. Exacto. Pois no nome do rock and roll, con un grupo mítico, o que queda dun grupo mítico, está, entre outras propostas, esta fin de semana teremos propostas de abondo para disfrutar co rock and roll na comarca. Gracias, Fernando, falamos a semana que ven. Unha aperta. Unha aperta.